As augas continúan revoltas no cuatripartito Cambades unha semana despois de que o edil de Cambados pode dera o pacto por roto. Onte buscouse un primeiro achegamento ao que non asistiron nin José Ramón Abal nin os edís do BNG. Evidentemente a reunión era unha reunión voluntaria para intentar dialogar e, eles argumentaron as razóns polas que non ían acudir ou non podían. Xosé Ramón xa me transmitiu tamén todo o que quería que eu manifestase nesa reunión no seu nome. Deste encontro e tras encaixar a xenda saiu a data para a reunión da Comisión de Seguimento do Pacto de Goberno que se ve como un paso imprescindible para coser esta situación. Será o 24 de novembro, moi tarde para Abal e Caamaño. O que non vamos a permitir é que nos tomen o pelo e que nos digan agora que o 24 de novembro que vamos a solucionar o 24 de novembro na Comisión de Seguimento esta crisis. Esta crisis compete á alcaldesa tomar as decisións pertinentes e se ela non as quere tomar, a responsable da crisis, a responsable será ela. Nos parece realmente unha irresponsabilidade. E ademais, como dar unha decisión xa por feita que o tempo o curará. O edil de Cambados pode advirte agora de que unha disculpa non será suficiente, aínda que foxe da palabra ultimátum e insiste en que a alcaldesa ten que tomar medidas. Certo que é unha situación complicada para ela, pero, cando un é alcalde ou alcaldesa, pois é alcalde para recibir un premio como o de recibín e tamén é alcaldesa para situacións complicadas como a de hoxe. Seguimos confiando nela. Dende o BNG tamén recoñeceron esta mañá a existencia de problemas no reparto de áreas. Creen que é preciso reformular as partes confusas do Pacto de Goberno asinado no 2015 e advirten de que tamén farán públicas as súas disconformidades. Que se acabou aquelo de facemos o que nos dé a gana e, por favor, dade unha imaxe boa de que nos levamos moi ben. Non, mira, hai que ser realistas. Non é necesario levarnos moi ben, é necesario ser correctos, traballar o mellor posible en equipo. Tamén hoxe se pronunciou o voceiro de Somos Cambados, Tino Cordal, respaldou a xestión do seu compañeiro de goberno e de partido, Xurxo Charlín, e fixo un chamamento ao diálogo. Hai algúns que lle preocupan máis as fotos, a nos preocupanos o traballo realmente do Concello. Algún tipo de solapamento, algún tipo de diferencia, a única maneira de resolvela é acudindo ás reunións, non deixando de acudir a elas. Dende Somos creen que o cuatripartito aínda está a tempo de salvar a situación e confían en que o mesmo goberno chegue ao 2019, unha postura que comparte Fátima Abal. Completamente solucionável e o razoable é que nos sentáramos a falar e se hai algún tipo de discrepancia que solucionemos. Eu penso que sí, eu desde o primer momento confío plenamente nos concelleiros que me apoyaron para a investidura, confío nos 8. José Ramón Abal e Víctor Caamaño tamén ven posibilidades á continuidade do cuatripartito mirando a esa Comisión de Seguimento do Pacto de Goberno como punto de inflexión para que chegar ao 2019 sexa unha realidade.